Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos ca información hoxe, venres día 28 do mes de marzo, na radio e na televisión municipal de Cerceda. Hoxe seguiremos falando da actualidade do Colexio O Cruce e incluso escoitaremos o que dixo onte o alcalde sobre a situación do Colexio O Cruce e a postura do Concello no pleno que tivo lugar onte. Precisamente dese pleno falaremos, aínda que poderán seguilo íntegramente o remate deste informativo, se queren tamén na nosa canle de YouTube ou na nosa web. Falaremos da Escola Infantil Os Pillavans, que está en fase de renovación ou de solicitude de novas plazas. Quedan aínda, despois de varias baixas, prazas para a excursión a Cataluña no mes de maio, e hoxe se inaugura a exposición 150 anos da chegada do ferrocarril a Galicia. De eso falaremos, do programa de envellecemento activo, da recollida de plástico agrícola e tamén falaremos da presentación do libro La Ruta de Eulogio, que será hoxe en Montemayor, en Santa Marita de Montemayor, en Laracha. Falaremos do curso gratuito de atención sociosanitaria que organiza a Mancomunidade de Ordes. O luns pódese doar sangue en Cerceda. Canto aos deportes, repasaremos os partidos da fin de semana dos nosos equipos e, en canto ao tempo, pois para mañán seguiremos con tempo anticiclónico e xa lles avisamos que de sábado para o domingo hai cambio de hora. Na actualidade do Colexio O Cruce de Cerceda, os nenos están, despois dunha xornada que os pais decidiron, a maioría, non levar os nenos á clase. Onte xa houbo clase, hoxe volve a haber clase. En total son 11 aulas as afectadas, as que están desplazadas noutros lugares habilitados polo Concello. Uns 100 nenos están afectados. En canto á situación, pois hoxe pola tarde, en principio, os pais terán unha reunión, pais e nais terán unha reunión para saber cal será a súa posición de cara a solicitar a Xunta máis información, arranxos, etc. De iso falaremos e no resto a Xunta de Galicia pola súa parte volvenos a decir que todo está controlado. En concreto, os técnicos consideran que xa non hai risco de caída de ningún muro, que non detectaron máis que ladrillos exteriores que podían ter inestabilidade e que dende a Xunta insisten en que hai que ter precaución, hai que seguir ca seguridade, pero que está garantizada por parte dos técnicos. Desto, da situación do Colexio O Cruce, onte falaba o alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, no pleno. Si me gustaría facer unha dación de conta ao respecto do acontecido no CPI O Cruce durante os últimos días, que ademais foi unha solicitude que así nos lo trasladou Alberti en aras a informar a corporación nunha situación que obviamente é tan extraordinaria como a que se acaba de vivir. Bueno, no que teño que decir por parte do Concello, neste caso falando como alcalde, o que celebramos nun inicio, e ademais niso si vamos a estar todos de acordo, é que non houbera danos persoais. Dos danos materiais que se produciran os xoves pola mañá da semana pasada, e evidentemente poderase discutir moito, poderase traballar moito o efecto, pero sempre van ter solución. Iso como primeiro punto. Segundo punto, insistir nunha cuestión que é fundamental e é de saber que a educación non é competencia do Concello. Nin aquí, nin en ningún outro Concello. A educación é unha competencia da Xunta de Galicia. Pese a iso, dende o minuto 1, a decisión xa a partir dun grupo de WhatsApp que se creou de afectación polo tema co propio centro, a nosa intención foi unha colaboración máxima, sobre todo porque se trata dos nosos nenos e das nosas nenas, trátase do noso colexio. Eu creo que as administracións tamén estamos para iso. Tamén creo que todos podemos estar absolutamente de acordo. A raíz diso, fixos unha posta á disposición de espacios, con 4 aulas no centro cívico, espacios no auditorio, tamén o pabillón á disposición do colexio para as súas necesidades, e tamén teño que agradecer, obviamente, toda a colaboración que se fixo por parte do persoal municipal, xefe de obras, policía local,
limpadoras que fixeron tamén un traballo moi importante no fin de semana, e seguro que me esquezo de moita xente, ao igual que as rapazas máis vencelladas á educación, sexa pola propia Concellería ou sexa polo Consello Escolar. Sobre a reubicación que se produce dos rapaces, hai que decir que a Xunta de Galicia quen tome esas decisións a raíz dunha unidade técnica. Hai unha unidade técnica da Xunta de Galicia que en cada momento vai indicando que lugares son seguros e que lugares non o son. E todo se fai en base a informes técnicos. Nese sentido, nós chamábamos onte ao xefe territorial de Educación, a Indalecio Cabana, xusto ao rematar a Xunta de Goberno Municipal, e ele mesmo nos transmitía que durante a tarde de onte chegaría un informe a partir do cal a directora enviaría un avalar ás nais e aos pais desa situación. Lóxicamente, un informe técnico que nós non podemos ter unha opinión mellor fundada, tanto polos nosos desconhecimentos técnicos como por non conocer en profundidade como é a situación. Aí é onde nos aclara unha cuestión que xa se nos dixera a nós na reunión de setembro, que incluso se falara desa reunión, que fóramos Cristina Capelán e eu a Coruña, a Xefatura Territorial, de que hai pendente esa reforma estrutural tan necesaria, tan fundamental no CPI o Cruce que se leva pedindo durante moitísimos anos. Esa reforma, pois teñen o compromiso de facela, o compromiso verbal. Non digo público, hai un compromiso verbal de facela, así se nos aclaraba en setembro. Volveuse a falar, incluso onte, que a nova estrutura que se está colocando xa iría ben aparellada ao que vai ser a arquitectura da futura obra. O sea, que xa vai ser nun tellado en gris, moito máis adaptado á arquitectura desa futura obra. É o que nos trasladan. Eu son un mensaxeiro. O mensaxeiro neste caso sin erixirme como tal, simplemente porque estamos na situación, neste caso, de selo. Nese sentido, pois nós sempre estaremos ao lado das demandas que haxa, porque ademais parecennos demandas lexítimas e necesarias, todo o que se falou ata o momento, e incluso podo decir, e neste sentido, se me permiten, vou deixar a un lado o meu papel de alcalde, pero sí adherirme ao que é o papel do grupo, pois estáse traballando nunha iniciativa parlamentaria para consultar ao respecto, que tamén sabemos que o Bloque Nacionalista Galego o está facendo. Nós non temos que propoñer medidas porque insisto en que non é competencia do Concello de Cerceda, senón que é competencia da Xunta de Galicia. Hai un compromiso de facelo, Alberto. O compromiso, non. É certo que ten que ser rápido. É a mesma frase que dixen antes con respecto ao punto anterior. Non só importa o que, importa o cando. Porque ás veces as cousas, cando chegan, xa é tarde. Nese momento, nós sempre facemos a presión desde o punto de vista da institución que somos, pero sempre a exercemos. Respetando, obviamente, tamén o papel que teñen as AMPAs, as nais e os pais, e respetando o papel que teñen os centros, pero desde logo, cando nós temos unha reunión preguntando polo tema, evidentemente a nosa intención é desde logo facer esa presión. É certo que de momento pois nunca se liderou esa bandeira por parte do Concello, nunca se liderou porque eu creo que non procede que nós adiantemos a algo que por naturaleza social, e como sempre veu pasando, son tamén movementos colectivos que deben liderar baixo o meu punto de vista as AMPAs, e que nese sentido terán toda a nosa colaboración e todo o noso apoio, como foi sempre, porque o compromiso do Concello de Cerceda coa educación está máis que fundamentado simplemente nos máis de 400.000 euros que van para ese eido simplemente no curso de 2024. E así seguirá sendo. Un pleno este que tivo lugar onte ás 9 da noite no Salón de Plenos de carácter ordinario é un pleno no que, ademais de falar delo, tamén, como único punto, houve un recoñecemento extrajudicial de crédito de 195.000 euros. Votouse 9 votos a favor do PSOE e 3 abstencións do BNG e do Partido Popular. Houbo dación de decretos da alcaldía e se presentaron 4 mocións. Unha do Partido Socialista sobre a igualdade de xénero, que foi aprobada por unanimidade, e 3 do BNG, unha sobre o novo decreto sobre o Purín, donde foi aprobada con 10 votos a favor, PSOE, BNG e 2 abstencións do PP, outra sobre a sanidade pública, que foi aprobada por unanimidade, e outra moción do BNG sobre a transición xusta, que foi aprobada con 10 votos favorables do PSOE e do BNG
e 2 abstencións do Partido Popular. Un pleno que poderán seguir íntegro o remate deste informativo que tivo ao redor de 2 horas de duración e que poderán seguir o remate deste informativo ou na nosa canle de YouTube, TV Cerceda, ou na nosa páxina web, rtvcerceda.com. Máis temas, agora falamos da renovación de plazas da escola infantil, porque o Concello de Cerceda ten aberto plazo ata o día 15 do vindeiro mes de abril para renovar plaza na escola infantil ou solicitar praza nova para o próximo curso 2025-2026. A documentación precisa poden acadala no rexistro do Concello na planta baixa ou na sede electrónica e despois deben presentar esa documentación na sede electrónica do Concello, no rexistro xeral, presencialmente na planta baixa ou nas oficinas de servicios sociais, na terceira planta. En calquera caso, o Concello de Cerceda vende sacar a licitación a ampliación da escola infantil, unha actuación que permitirá mellorar a capacidade do centro e optimizar as instalacións. O presuposto é de máis de 150.000 euros e o que se vai a levar a cabo é a construción de unha nova aula de 70 metros cadrados destinada ao grupo de idade de 1 a 2 anos. Agora falamosles da excursión a Cataluña, a viaxe a Salou, que así chama o Concello de Cerceda, que será do 8 o 12 de maio. Tiña xa pechada o prazo para inscribirse, pero houbo 3 baixas de última hora, así que se alguén está interesado en sumarse a esta excursión a Cataluña, viaxe a Salou, que así se chama, do 8 ao 12 de maio, unha viaxe que incluye a visita á cidade de Barcelona, tamén o Parque Nacional do Delta do Ebro, a Tarragona, a Miravet ou Reus. O precio é de 600 euros por persoa, que incluye o autocar ao aeroporto, a avión, pensión completa, cruceiro polo Delta do Ebro, guías turísticos, 4 noites de hotel de 4 estrelas e entrada ao Parque Güell. Se alguén quere inscribirse, ten que facelo nos servicios sociais ou poden consultar calquera dúbida no 981 68 60 68. Hoxe se inaugura unha nova exposición. Dende hoxe ata o 28 de abril, na sala de exposición Xosé Neira Vilas, na Biblioteca Municipal de Cerceda, se pode contemplar a exposición 150 anos da chegada do ferrocarril galego. O acto de presentación será hoxe ás 6 da tarde, ca presencia do alcalde Juan Manuel Rodríguez e o comisario da mostra Carlos Avellán. Se poderá ver a partir de hoxe ata o 28 de abril polas tardes de luns a venres de 3 a 8 e os sábados pola mañán de 10 a 1. Falamos agora do envellecemento activo. O Departamento de Benestar do Concello de Cerceda sigue insistindo no programa de envellecemento activo ou tamén chamado programa de, en este caso, a parte de envellecemento activo, agora tamén se chamou, en principio, cando se puxo en marcha fai un ano, se trataba de actividades para adestrar a memoria e tamén para facer ximnasia de mantenimento básico. Isto se está levando xa a cabo en varios centros sociais. A actividade chamada En Forma Corpo e Mente se puxo en marcha nos locais sociais de Rodís, da Silva, de Queixas, de Meirama, na Baixa, no Piñeiro ou en Cerceda. Se alguén quere sumarse a elo, pode facelo, é máis que interesante para a xente maior. É gratuito, poden facelo anotándose na oficina do Concello, nas oficinas xerais, ou se queren poden achegarse ao local social onde se está levando a cabo o máis próximo o seu domicilio. Agora falamos da recollida de plástico agrícola. O próximo mércores 9 de abril se fará unha nova recollida de plástico agrícola dirixido ás explotacións agrícolas e gandeiras do Concello de Cerceda. Este procedimento, o que se fai para poder solicitar este servicio que ofrece o Concello, é chamar por teléfono, o teléfono de Medio Ambiente, 881 04 67 76, para solicitar o servicio indicando a cantidad de recoller e os datos do punto de recollida. O plástico debe estar nun lugar que sexa accesible para o camión encargada da carga con grúa. O plástico tamén debe estar limpo, sin residuos e atado en fardos. A carreira solidaria aos 11 das vías se vai a celebrar o sábado
3 de maio. O Concello de Cerceda presentou xa a terceira edición da carreira solidaria Os 11 das Vías para este ano 2025, que se vai a celebrar o sábado 3 de maio a partir das 4 da tarde. Xa se poden inscribir a través da web Carreiras Galegas. Actualmente son máis de 50 persoas xa inscritas. Está organizado polo Concello en colaboración coa Lética Silva e o albergue da estación. O ano pasado superáronse as 400 persoas entre as probas de nenos, probas grande, a proba grande de 11 kilómetros e a proba, o mellor dito, a ruta de, en este caso, a ruta a camiño, que será de 4 kilómetros. Esta andaina poden inscribirse ata o propio día da cita. O precio para participar na carreira é de 6 euros, mentres que para facelo na andaina haberá que pagar 1 euro. Estes cartos serán recadados, irán doados para a Asociación de Loita contra o Cancro. O ano pasado recadáronse 798 euros que foron íntegramente para esta asociación. Nos imos agora a falar de un libro que ten algo do noso Concello. Chámase La Ruta de Eulogio. Presentábamolo o pasado mércores e hoxe venres, día 28, en Santa Margarita. Os que nos sigan no informativo do mediodía estarán a tempo. Santa Margarita de Montemayor se presenta o libro La Ruta de Eulogio. A Ruta de Eulogio é unha investigación para rescatar do olvido a Eulogio Suárez Rodríguez, latoeiro de Montemayor, asesinado cando volvía da feira de Cerceda e que na súa familia rexentaba unha taberna en Montemayor, pero tamén tiveron outra na Silva. Coincide co seu 110 aniversario dese suceso. Tamén haberá unha misa na súa honra oficiado por varios sacerdotes da comarca e actuará o grupo Aires de Bergantiños. Agora falamos da Mancomunidade de Ordes, porque ali organizan un curso gratuito de atención sociosanitaria. Se trata de un curso gratuito de atención sociosanitaria organizada pola Mancomunidade de Ordes en colaboración coa empresa Idades. Será dende este próximo luns 31 de marzo ata 11 de abril, en horario de tarde, de 5 a 8. Será no Museo do Traxe en Ordes, durará 50 horas, incluindo prácticas en empresa. Haberá compromiso tamén de contratación. O prazo é limitado, as inscripcións son limitadas, mellor dito, e poden solicitalas a través de un correo electrónico. Poden enviar a solicitude a enedina@idades.es ou chamar por teléfono o 986 85 49 96. Aí tamén poderán atopar máis información. En canto a doazón de sangue, pois que sepan que o luns que ven, día 31 de marzo, se pode doar sangue no campo da feira de Cerceda. Estará o autocar do Centro de Transfusións de Sangue de Galicia. Bueno, agora chamado A2, pois o autocar do A2 estará no campo da feira de Cerceda este luns 31 de marzo pola tarde, dende as 6:30 ata as 9. Pois os partidos para mañán sábado e para o domingo nos deportes. Comenzamos pola segunda categoría Galicia de fútbol, donde o Queixas xoga fora da casa, en concreto na Torre. O partido é o Sporting Ciudad, que é o último clasificado, contra o Queixas. Sporting Ciudad Queixas o domingo a 6 da tarde no campo da Torre número 1. Un partido de novo importante para o Queixas, que tenta conseguir o primeiro posto, xa está segundo en ascenso directo e ten a tiro o primeiro posto. Partido, polo tanto, favorable para que o Queixas sume 3 puntos máis. Na terceira categoría Galicia, os tres representantes que temos xogan o Atlético Cercedense fora da casa, Aranga Atlético Cercedense. O partido o domingo ás 5 da tarde no campo da Posta en Aranga. O San Martiño xoga na casa tamén o domingo. San Martiño Mesía, o partido é o domingo ás 4:30 da tarde no campo do Roxo de Herba Artificial. E o equipo do Rodís tamén xoga na casa o domingo. Rodís Carral B o domingo ás 4:30 no campo das Tinajas en Encrobas. No fútbol de base do Atlético Cercedense, os xuvenís reciben na casa o 11 Caballeros. Atlético Cercedense Xuvenil 11 Caballeros, mañán sábado ás 4:15 no Roxo. Pola súa parte, os cadetes tamén xogan a casa, pero o domingo. Atlético Cercedense Cadete, Betanzos B, o domingo ás 10 da mañán no Roxo. Os infantís xogan o domingo fora da casa.
Curtis Atlético Cercedense Infantil, o domingo ás 12 do mediodía en Curtis. Os alevíns xogan na casa mañán sábado. Atlético Cercedense Alevín Arteixo C, mañán sábado ás 10 da mañán no Roxo. Os benxamíns tamén xogan mañán sábado, pero fora da casa. San Pedro B, Atlético Cercedense Benxamín A, mañán sábado ás 11:45 en Iñás. Os prebenxamíns xogan na casa. Atlético Cercedense Prebenxamín San Tirso. O partido é mañán sábado ás 12:30 no Roxo. No fútbol femenino, no fútbol 7 femenino, retoman a competición coa segunda fase agora ca Copa da Copa Federación. E o Atlético Cercedense femenino de fútbol 7 xoga na casa o domingo contra a Escuela de Fútbol Zenit. O domingo ás 12 do mediodía no Roxo. Canto fútbol de veteranos, na segunda división de veteranos, o Cerceda de veteranos xoga na casa contra o Santa Margarita, o domingo, ás 11 da mañán, en Orellán, no Mesón do Vento. Na segunda B de veteranos, Olímpico B San Martiño, o domingo ás 10 da mañán, en Vilaboa. E Cervera Rodís de veteranos, o sábado, mañán pola tarde, ás 6:30, en El Viña. Antes de falarlles do tempo da fin de semana, recordarlles que esta madrugada, que mellor dito, na madrugada do sábado para domingo, esta fin de semana, na madrugada do sábado para o domingo, hai que cambiar a hora. Os reloxos se adiantarán dende as 2 da mañán ás 3, adiantaránse unha hora. Por lo tanto, dormiremos unha hora menos, ou os que estén pasando ben por aí, tamén dormirá unha hora menos, despois terá unha hora menos de festa. Pois esa hora menos fará que amanece tamén e anoitece máis tarde, de acordo co horario xa de verán, que se manterá ata finais do mes de outubro. Cambio de hora, polo tanto, lembren, desta madrugada do sábado para o domingo hai que adiantar os reloxos unha hora. En canto tempo, para a xornada de mañán sábado seguiremos baixo a influencia das altas presións con ventos de circulación de norte-nordés. En este caso teremos, canto máis ao norte de Galicia, alternancia de nubes e claros, pero o sol será máis predominante canto máis ao sur de Galicia. Pode haber algunhas néboas matinais que se irán disipando a medida que transcurra a xornada. En canto ás temperaturas, no norte de Galicia manteránse, canto máis ao sur irán ascendendo lixeiramente, chegando na tarde do domingo a poder acadar valores por enriba dos 20 graus. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe, nada máis. Gracias pola súa compañía. Saúdos na radio, donde está Marisol Rodríguez e Tomás Ramos, na televisión está Manuel Iris e na redacción e que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.